Señor Rodas, comprenderán que non nos van a intimidar, nin tampouco vostedes tan nos mellores momentos políticos para meter medo a naide. Pero dito isto, señora presidenta e señorías, na nosa opinión resulta evidente que nun mundo cada vez máis globalizado adquiere maior importancia a promoción internacional dos produtos frescos e transformados do sector pesqueiro galego. E así como tamén a potenciación e a imaxe internacional do noso sector marítimo pesqueiro. Para acadar este obxectivo, desde o Grupo Popular pensamos que unhas das ferramentas que se teñen amosado máis útiles e máis eficaces está a ser a presenza dos distintos axentes profesionais do noso sector pesqueiro nas feiras e mercados internacionais de maior rexistro. Desde o Grupo Popular entendemos que sería moi positivo potenciar este ámbito. E o mellor xeito de facelo é redobrando os apoios das administracións ás nosas empresas, convencidos de que implicaría múltiples vantaxes, contribuiría a mellorar a eficacia do sector, reforzar a súa presencia no exterior e aumentar a súa capacidade para ampliar e achegar, neste caso, novos mercados. E probablemente este é o mellor momento para facelo. Os datos oficiais acreditan que este é un ámbito neste momento en alza, dan testemunha deste o incremento das exportacións galegas de pescado e marisco en máis dun 9% no ano 2014, último período pechado. O mercado exterior destes produtos superou as 210.000 toneladas cun valor económico que tamén supera os 363 millóns de euros. Galicia representa aproximadamente o 50% total do volumen de exportacións de España de preparados, conservas e semiconservas e case o 60% do valor económico das exportacións de España nestes sectores. Por iso que aspiramos, desde o noso grupo, a afianzar o liderazgo similar no tocante aos preparados de peixes e mariscos, valéndonos da calidade do noso mar, que é unha vantaxe importante á hora de competir. E por iso, señorías, sometemos á consideración desta Cámara o seguinte acordo a adoptar. O Parlamento galego insta a Xunta de Galicia a potenciar e ampliar, establecendo os apoios económicos e técnicos precisos, a presencia das empresas e representantes do sector marítimo pesqueiro galego nas feiras e mercados internacionais de maior prestixio. Creo que isto é importante, desde logo, para o sector pesqueiro galego, é importante para Galicia e é importante para moita xente da nosa comunidade autónoma que vive do escaparate destas feiras e é importante, en definitiva, para o sector galego. Esperando, como non podía ser de outra maneira, unha iniciativa importante para o sector, o apoio de todas as forzas do Parlamento de Galicia. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Balseiro. Ten a palabra o señor Fajardo. A verdade é que, unha vez máis, a falta de capacidade de iniciativa do Grupo Popular